Caracol, caracol, hai un problema. 2 lagartos están a pelexar. Podesme vir a axudar? Quen? Eu non. E eu o que quero é protestar, e non esta historia de ter que cantar. O que quero que escoites o que a min me pasa. Quinzasa, pero a verdade está moito mellor. Maruja enganchou ali o xato, a vaca empurraba, Maruja tiraba. Pero o xato non saía. Carmiña ven a axudar e ela foi. A vaca empurraba, Maruja tiraba, Carmiña tiraba. Pero o xato non saía. Ai, Dios mío, imos ter que chamar as veciñas. E chamaron as veciñas todas e alá foron. E veña... Quinzasa, xa non me acorda o meu problema. Tanto catar, pasouse má pena de corazón. Muchas grazas. Quinzasa. E un fío de fume comezou a cubrilo todo. Xa casi non se miraba. Carolina intentou saír. Os veciños intentaron axudala, pero cando conseguiron, xa a morte levara a Carolina para sempre. Colleu o seu arco, a súa frecha, que só tiña unha, e alá foi. Por Angola adiante, por aquelas chairas secas baixo o sol, vi madriña ali a buscar unha gacela hasta que atopou. Sacou a frecha, apuntou... Cantaron e aí, en África, fíxose a primeira foliada. Axúdame compañeira, axúdame camarada, axúdame compañeira a facer a foliada. Axúdame compañeira